O resto da igual, pero é o único eterno realmente E que ti que hai. farías para pasar a eternidade? Xa estou facendo amor. Cagar nun bote como este. Cagar nun bote como Piero Manzoni no 1961 no MoMA, que foi outro artista que sacou a súa propia merda enlatada e vendiuna por $275.000. É un crack. Sí. Pero non sabemos, aí está o soño, a merda dele iba dentro ou iba baleiro eso. Claro que Non o aí onde sabemos, está... non o sabemos. Non podes abrir a lata. Pero é un bo negocio. Home, depende do que comas. Bueno, a xente que vende esterco. Vender merda é unha opción. Vender... Humus da... Humus pensou que era comida, humus é o rollo abono natural. Tamén é comida. Chamamos eso, esa parte da... Tamén podes dipear. Gústame isto que estamos falando. Estás vendo algo xa. Estou vendo algo, É unha visión. vale? Estou tendo unha visión dun negocio que penso que podría funcionar no mundo da arte. Adiante, por favor, benvidos á Casa Museo de Francisco Fachana. Vaya, é un privilexio estar aquí na casa de Francisco Fachana, de verdad, digo, de verdad que... E se soubese que é Francisco Fachana, moito mellor. Non o controla usted? Polo nome non, pero igual de vistas. Coño, como non vas a saber quen é Francisco Fachana, hombre? O que de fallo do... Diga yo vostede, que a mí ahora non me saben as palabras. Francisco Fachana, basicamente, é un dos artistas contemporáneos máis potente agora mesmo. De feito, hai moita xente que o compara con Leonardo Dantes. da Vinci. Da Vinci, coño, agora estás pensando Leonardo como ¿no? Tartaruga mutante. Iso é, iso é. E que tipo de arte fai? Pois fai un pouco todo tipo de arte, se houbera máis arte que faría, porque é de verdade unha persoa, bueno, superdotada. Todo o que ven aquí está feito por el. Puxo chao, colocou esa lámpara, fixo todo o sistema eléctrico. E todo é arte, non? Todo, Bárbara todo, Carmen, absolutamente todo é arte. Esa peza titúlase Parede Branca. Logo aquí, se lle botan ao vistazo isto, titúlase Cadro Agreste, Mercado en Mercadillo. Podemos sacar fotos? Por favor, pero non toquen nada, E logo está unha instalación bárbara que se titula As Trapalladas. Impresionante, maravilla. E ese tamén o fixo el, non? Sí, iso é unha peza brutal, absolutamente espectacular, que se titula Tiño folchio e non me deu para máis. Impresionante. Pode estar mirando horas. E é un pouco unha crítica ao consumismo actual. Impresionante. Desculpe, porque atopei aquí pendurando isto é arte tamén. Parece un calzón, non? Sí, ese é unha das súas pezas máis famosas. Fascinante, non? De feito, estuvo na última estuvo no Met, estuvo no MoMA, na Tate, tamén estivo en Arco e na Bienal de Venecia, que foi un absoluto éxito. E titúlase Quen veña detrás que recolla, que é unha crítica, eu diría, que feroz, sarcástica, do que ven sendo a decadencia do Occidente. Impresionante. Digo unha cousa, de verdad, isto é bocado de cardenal, Pero quen é? Non será. El. Efectivamente, Francisco Fachana el mesmo, sí. Teño moitísima sorte porque estas horas normalmente ele está na cama, Podemos sacar fotos? Sí, pero sin molestar demasiado que está a traballar. Traballar? Sí. E iso? Que foi? Iso é unha peza performativa que bebe da corrente de Marina Abramovic. E esa peza titúlase O porco e é sobre o efímero, non? Ahora sí estou emocionada. Impresionante. Oye, bocato de cardenal, Estou feliz de que lles gustara. Pois isto é un pouco o que ven sendo a guía de hoxe. E son 20 euros por cabeza. 20 euros? Sí. Podemos facer bizón? Non, acá todo por efectivo. Ai, te asusto. Teño aquí porque teño a carteira que me regalou do pai. Disculpe, Que maravilla de visita, de verdad, digo que é unha maravilla. Aí vai. Iso é fantástico, pois moitísimas gracias, acompaños á porta, se os parece. Bocato de cardenales, de verdad. Moitísimas Gracias, pois imos indo absolutamente brutal. Paco! Que? Que se routo, que?
Perdoa, foi ao beber a cervexa que me No, xa. fantástico, incorpora sempre, vale? Vale. Non sei se serei capaz con intentar. Pois vale practicando. Como vai? Maravilla, vaite preparando que aí temos unha excursión de mulleres que veñen de Camariña, vale? Veña.